María, quen abre os ollos na gaiola dicindo que nas súas horas de soidade lembra a súa infancia campesiña e que deses recordos naceron ese case medio cento de poemas que compoñen o libro, os versos que este humilde servidor botou de menos cando era neno, ou Castelao en O retrato, ou o inglés de Retrincos, ou no Neniño de Manteiga, o pai de Migueliño, ou a deliciosa Marquesiña de Cousas. Por non seguir co Pedriño Rañolas dos dous de sempre, que maneira de combinar tenrura e inocencia coa dureza das situacións. Outro tanto acontece co Balbino, que non tería a mesma credibilidade se Neira Vilas non escarbase na propia infancia para facelo romar. Son historias que tamén gustan a xente nova. Podería seguir con exemplos ao chou, de dentro e de fora do país. Pablo Neruda asocia a súa creación poética con intercambio de regalos na infancia. Por un buratiño do valo da súa eira, alá en Temuco, unha man como a súa, deixaron a ovelliña de lá destinxida, e ele, a cambio, metera no oco do muro unha piña balsámica. La dejé en el mismo sitio y me fui con la oveja. Nunca más vi la mano ni al niño. Nunca tampoco he vuelto a ver una ovejita como aquella. La perdí en un incendio y a una hora en este 1954, muy cerca de los 50 años, cuando paso por una juguetería, miro aún furtivamente a las ventanas. Pero es inútil. Nunca más se hizo una oveja como aquella. Yo he sido un hombre afortunado. Más adiante vi. Así como dejé aquella piña de pino, he dejado en la puerta de muchos desconocidos, de muchos prisioneros, de muchos solitarios, de muchos perseguidos, mis palabras. Esta es la gran lección que recogí en el patio de una casa solitaria en mi infancia. Tal vez fue solo el juego de dos niños que no se conocen y quisieron comunicarse los dones de la vida, pero este intercambio misterioso se quedó tal vez depositado como un sedimento indestructible en mi corazón, encendiendo mi poesía. Os seres humanos, canto máis medramos, máis nos contradicimos. Por unha banda, aseguramos ata a saciedade que a infancia é a nosa patria, que estamos construídos por ela, que como os clásicos é un manancial inesgotable que nunca acaba de dicir todo, que nela o realismo é sempre máxico pola maravillosa perplexidade ante a existencia do universo, vivindo as emocións en espontánea plenitude. Porfiamos en que a maior parte do material co que traballa un escritor, unha escritora, adquire antes dos 15 anos, posto que o seu ánimo ha de ir máis alá da prudencia para ser un individuo que baile e xoga, mentre os demais miden, ordenan, pensan, que o espírito da nenén permanece en nós ata o último alento. En fin, recorremos a infancia cando nos queremos poñer transcendentes e logo temos por pueril o que ten relación directa con ela. Quizáis, se nos achegásemos a Alix sen prexuizos, esta podería conquistar a independencia necesaria para se desenvolver en plenitude e non estaría tan subordinada á escola. Mentres, o que me dicta o mago é que o mago que me asiste e que aproveite para manifestar a miña gratitude ao profesorado, porque son elas e eles, os ensinantes, que están a mitigar a invisibilidade desta literatura. Ti, vigoroso maigo, que obraches o prodixio nunha colección pioneira na literatura infantil galega, que non só fixo lectores e lectoras na nosa lingua, senón que fixo escritores e escritoras. Ti, que nos animaches a descubrir e compartir o poder das palabras tantos anos clandestinas. Albergas xa máis de 200 títulos, entre os que podemos atopar verdadeiras alfaias, que como aqueles amorodos que abroman nun dos regueiros que serpean os valados, nos enchen a boca de sabores exquisitos. Abondaría con botar man do teu legado para poder facer un estudo exhaustivo da evolución da Alix en Galicia, situación que en si mesma di moito de nós. Referiríase a iso que nos chamamos enmesmados? Ata Adrián Solovio se decatou de que dende Galicia tamén se pode ser europeo planetario. Ensimesmados. Se non miramos dentro, non estamos, nunca seremos fora, escribiu Manuel Álvarez Torneiro. Presinto que, dende o arranque oficial do ano da memoria, en abril de 2006, aquí, en San Simón, Ainda quedan agravios por restituir, planos de campos de concentración por descubrir, calendarios marcados nas paredes
cantas manuscritas, cantos nomes faltarán por rescatar, cantas palabras secuestradas, cantos retratos de presos políticos que descoñecemos, cantas estampas pintadas por artistas dende o cárcel, cantas caixiñas de madeira talladas. A arte